Os que máis lles pesan as peaxes da AP9 e os transportistas. É o caso de Ángel Juncal, que cada mes afronta unha factura de ata 3.000 euros. Di que este custo engadido fai que as empresas do sector sexan menos competitivas. Mariola. Si é un custe que se ven engadir ademais a outros imprescindibles, como é o caso do combustible. Os transportistas calculan que pode chegar ata un 15% da explotación dun camión e ademais creen que é moi difícil de repercutir no cliente final. Por iso falan de golpe directo á competitividade das empresas galegas. Que desaparezan as peaxes sería un alivio total para o sector. Ángel Juncal é un transportista autónomo, ten 2 camións que andan a ruta por Galicia. A Coruña, Ferrol, entonces eu, por exemplo, estou sempre pagando autopista. É un gasto moi elevado para pequenas empresas como a súa, que teñen que sumar a explotación do camión. Moi caro, o camión é caro, sí. Non sei se anda a Ferrol, de Vigo a Ferrol, anda cerca de 60 euros, unha cousa así, para un lado solo, sí. Entonces, bueno, parte do que che dan polo viaxe, pois vais aí. Uns custes que restan competitividade ás empresas de Galicia, din os transportistas, en relación a outras comunidades. Somos a única, casi xa das poucas comunidades autónomas onde aínda seguimos con peaxes, cando en moitas autoestradas de España xa están liberalizadas, e aquí non debemos de pagar o suficiente, que aínda seguimos outros cantos anos a máis. Os transportistas creen que a eliminación das peaxes sería un balón de oxíxeno para o sector, unha demanda que acaban de presentar ante o Tribunal Supremo. Iría moi ben para o transporte, porque, bueno, algo mellorou, pero necesítase máis melloras e os peajes sácannos moito. E din que ningunha autoestrada en España suma unha concesión tan ampla como a AP9.